Temos indicios claros que apuntan a como vostedes levan 15 anos utilizando os cartos que saen dos impostos que pagan os galegos e as galegas para favorecer a empresas de familiares do Partido Popular. 1.573 contratos a dedo por valor de 7 millóns de euros a empresa que dirixe en Galiza a irmá do señor Feijóo só entre 2018 e 2024. En 2018, 61 contratos a dedo por valor de 225.205 euros. En 2019 puxeron o turbo con 294 contratos a dedo por importe de 1,5 millóns de euros. En 2020, 302 contratos a dedo, 1,3 millóns de euros. En 2021, 329 contratos a dedo, 947.500 euros. En 2022, 269 contratos a dedo, 778.714 euros. En 2023, 178 contratos a dedo, 798.367 euros. En 2024, a empresa que dirixe a irmá do señor Feijóo se recibiu 140 contratos a dedo por 1.569.658 euros do seu goberno. Unha práctica continuada que mostra unha utilización fraudulenta de contratos a dedo.